A rebeldía duns mozos galegos fai esta chamada á mocidade intelectual da nosa terra. Non nos erguemos do xeito que o fan a maioría dos que noutras terras publican manifestos. Nós tencionamos tan só facer unha protesta forte, contra os vellos que escriben hoxe como se vivisen no antonte dos séculos. Os nosos poetas, dende os precursores ata os seus herdeiros actuais, non serviron máis que para embrutecer o noso sentimento. Cansos xa de percorrer camiños vellos e fracasados, temos arrenegado de todos eles. Tamén nós temos os nosos imperativos, e comezamos pola máis agresiva intransixencia na fala. A nosa fala é nosa, pospola a outra calquera é unha forma do suicidio. Arrenegamos de mestres e dos seus consellos, arrenegamos da lei e do costume, arrenegamos dos temas obrigados, arrenegamos de toda imitanza, a dos vellos en nome da vida, a dos nosos en nome da novidade. Consagramos a individualidade ata o extremo de desexar que a definición de cada un de nós sexa unha verba, o seu propio nome. Mocidade, agora cómpre vos dicir, mozos da nosa terra, se pensades seguir indo costa abaixo polo tempo ou encarados co porvir. Cómpre romper a marcha pola mesma estrada que fagamos cos nosos pasos, e afrontar nela unha peregrinaxe sen chegada, porque en cada relanzo do camiño agárdanos unha voz que nos berra: «Máis alá!».